Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo da madrugada correspóndelle a Rosendo Fernández, co que me honro compartir espazo no movimento cultural Nós, a xente do redor. Rosendo, ao marxe da política, é un mestre da palabra. Rosendo é un cronista da vida de Ourense e desde fai un tempo nos ven regalando na nosa revista a súa visión sobre dos persoeiros máis destacados e que máis pegada deixaron no pasado na nosa cidade. Hoxe vou poñer voz aos primeiros parágrafos dun enriquecedor artigo que no número 18 da nosa revista Rosendo regálanos, co título de Manuel Malingre Parmentier, para que todos vos, coa revista nas mans, disfrutedes ata o final. Manuel Malingre Parmentier. Un emprendedor no Ourense do século XIX é a súa definición. Falar do apelido Malingre na cidade da Coruña case é sinónimo de fundición e, ademais, indo da man apellido de fundición nunha cidade e provincia non moi industrializada, que ata mediados do século XX esta empresa era quizais algunha única que se consideraba unha industria. Manuel Malingre Parmentier naceu no ano 1834 en Soubret, rexión valona de Bélxica, no seo dunha familia dedicada á fabricación de cravos, traballadores do ferro que tras fundilo en talleres familiares resultaban cravos para venderllos á industria holandesa de barcos, moi destacada na época. Os fabricantes de cravos belgas reconvertéronse en fundidores. O caso é que o pai de Manuel Malingre, Casimir Josep, pronto Casimiro, chegou a mestre fundidor e como España a principios do século XIX trataba de explotar os xacementos de carbón para crear industria metalúrxica e armamento, veuse na necesidade de importar asistencia do estranxeiro. Foi polo que establecéronse contactos con Bélxica, ofertándose facilidades na concesión mineira para que se implantase en España unha industria moderna para os tempos. O lugar idóneo para este obxectivo, Asturias, e iníciase a fábrica de armas de Trubia, que fabricaba xa armas dende 1797. Aquí aparece entre os expertos reclutados Casimiro Malingre, que chegou a Asturias como mestre dos altos fornos da fábrica de armas. Con Casimiro Malingre e a súa muller Carolina Parmentier chegaron a Trubia os fillos, entre os que se encontraba Manuel, que con 18 anos comenzou de aprendiz de fundidor. Moitas gracias, Rosendo, e queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso traballo do noso querido amigo Rosendo. Grazas, Rosendo.